cantada xa está preparada para as festas do Carme. O programa xa leva uns días na rúa e o esquema será semellante ao de outros anos. Os festexos comezarán xa o venres con concertos na praza do Pabillón Deportivo. Este ano a organización aposta pola nova formación local Folk con Grelos e pola volta de rastreros. Non faltará a cita das Olimpiadas Rurais que acadan a 11ª edición e tampouco as carrilanas que o venres a partir das 6 da tarde descenderán polo centro da vila sendo un dos principais atractivos que se incorporaron a estes festexos. O sábado e así cada mañá ata o martes 28 as rúas terán os imprescindibles pasacalles con música tradicional, local e de charangas. O día do folión que comezará a desfilar ás 11 da noite será o xornalista Luís Celeiro o encargado de ler o pregón para despois gozar coa verbena a cargo de Mar Azul na Praza de Santa Ana. O domingo non esquezan o certame de bandas, que ademais da anfitrioa contará este ano coa de Vilatuxe e a de Catoira. Será ás 6:30 na Praza do Cantón. A verbena desa xornada será cousa da Orquestra Cubo e da Cinema. Xa o luns continúa a troula e na sesión vespertina haberá actuación de Jaume Murallás Big Bang na Rúa Leonardo Rodríguez. Ás 5 da tarde será a festa infantil no campo da Feira Vello e ás 12 da noite os fogos artificiais completarán a verbena e o baile ao son das orquestras Tango e Graffiti, repartidas entre a Praza de Santa Ana e a Praza de Galicia. O martes non se pode pechar doutra maneira que non sexa degustando a tradicional empanada na área do San Lucas, con gaiteiros e charangas que farán festa en cada recuncho. De regreso á vila, actuación da Orquestra Olympus para desquitarse e despedir as patronais.